Esta mañán en Onda Cero recibimos nos estudios de Onda Cero Compostela ao alcalde de Ames, don Blas García. Moi bons días. Hola, bons días. Moito gusto saudalo, como está vostede? Pois moi ben, e a verdade un placer visitarvos aquí na vosa casa, que de vez en cando eu creo que tamén temos que vir a saudarvos, non, a vosa casa. Pois moi amable, a vosa casa tamén. Bueno, alcalde, temos moitos asuntos da actualidade de Ames que hoxe, precisamente en prensa está comentando moito, especialmente no Milladoiro, o carril bici da avenida Rosalía de Castro, que, oficialmente, corríxame se non estamos no certo, vai comenzar a funcionar oficialmente operativamente a partir do vindeiro luns 27. Agora mesmo moitos vehículos que antes aparcaban xa non están aparcando ali, algúns deles foron sancionados, pero falando do carril bici, das obras completas do Milladoiro, como as ve vostede? Bueno, en principio, empezando a falar do carril bici, todos os condutores sabemos que non se pode aparcar nos carriles bici, non? É certo que nós fomos un pouco laxos durante este tempo e permitíamos, sobre todo polas noites, especialmente, aparcar no carril bici porque tampouco aínda estaba en uso, non? O que lle exiximos sempre a Fomento foi que cumplise o carril bici, tuvese todas as medidas de seguridade, porque tamén nos preocupan os varios cruces que hai e que estuvera ben pintado e señalizado. Unha vez que remataron estes traballos, que se rematan hoxe e mañán xa o carril bici pode estar operativo, nós de todas formas decidimos esperar ao luns para, onde colgamos un aviso na web e esperar ao luns para que funcione con normalidade xa o carril bici. É certo eso, que os condutores todos sabemos que non podemos aparcar nun carril bici. E na noite de onte se produceron unha serie de denuncias por dúas razóns. A primeira, porque estaba avisado que non se podía aparcar aí, neses sitios concretos onde estaban aparcados, porque había que facer precisamente traballos de sinalización no propio carril bici e os vehículos non os retiraron, co cal houbo que denuncialos, e outra porque houbo algúns particulares concretamente que denunciaron a algúns vehículos, outros vehículos que estaban no carril bici, co cal, cando hai unha denuncia cidadá, pois lóxicamente non queda outra máis que tramitar esa denuncia. Por eso, houve estas denuncias, non multas como tal, sino denuncias, despois, unha vez que se denuncia, cando se tramita a multa, sabemos todos como funciona eso. Eu creo que é un gran avance que o carril bici empeza a funcionar. Sabemos que hai persoas que opinan, con toda a liberdade do mundo, que non era necesario, pero eu sí creo que hoxendía, ou nós pensamos que hoxendía sí é necesario un carril bici no Milladoiro. Un carril bici que, ademais, non só vai a ser un carril bici que vai a funcionar na nacional única e exclusivamente, senón que unha vez que se abra a senda que está facendo a Xunta de Galicia e que sae que vai pola Rúa Cruxa e pola Rúa Figueiras, tamén calquer usuario pode coller ese carril bici unha vez se vai a conectar o noso carril bici co carril bici da Xunta, non? E creo que é un paso importante porque, ademais, seguramente van a ser moitos os veciños e as veciñas do Milladoiro que podan usar ese carril bici para desplazarse ata Santiago, non? E creo que os tempos avanzan, ademais, todos vamos hacia unha mobilidade máis sostible, o estamos vendo hoxendía, agora mesmo cos precios da gasolina, do combustible en xeral, que incluso falan de que o queroseno dos avións pois pode ter problemas nos próximos meses do verán, se están retirando voos. Eu creo que temos que ir todos pensando máis hacia unha mobilidade máis sostible, non utilizando outra serie de vehículos. Unha parte da actualidade de Ames que nos leva a Milladoiro con este carril bici, esta humanización da avenida Rosalía de Castro. Por certo, alcalde, cambiando de asunto, o Concello de Ames que vende propoñer unha nova xuntanza coa Xunta Directiva da Comunidade Enerxética Ames Solar. Que valoración nos podería facer? Pois facemos unha valoración moi positiva, sobre todo polo cambio legislativo que houve, non? É un cambio legislativo que a nós nos ven a beneficiar moito, a todo o mundo os beneficia, pero nós, sobre todo, cos plans que tiñamos de desenvolvemento das comunidades enerxéticas, porque agora pásase o radio de influencia dos paneis fotovoltaicos, se pasa a 5 kilómetros, estaba en 2 kilómetros, e dentro dos proxectos que tiñamos nós, donde vamos a empezar a colocar estes paneis fotovoltaicos, que é en Aldea Nova, tanto en Aldea Nova como no entorno do cemiterio municipal, pois esos 5 kilómetros nos abren o abano e xa casi cubrimos todo o concello.
con 2 kilómetros non iba a ser así, pero agora, por exemplo, Milladoiro xa entra dentro desta área de influencia, igual que Bertamiráns, que xa estaba antes, e moitas zonas rurais. Únicamente nos queda por cubrir a zona máis do norte, que son a zona de Piñeiro, uns núcleos de Piñeiro e outros de Ameixenda. Pero, bueno, esta é a primeira fase de creación e posta en marcha de paneis fotovoltaicos, de creación de comunidades enerxéticas que tamén vamos a seguir ampliando, porque ademais é un proxecto que temos que é moi interesante e que temos ademais que en colaboración coa Diputación da Coruña e coa asociación con Ames Solar, que, bueno, o que pretendemos é democratizar o uso enerxético, non? Que non só dependamos ou ter menos dependencia das empresas enerxéticas da electricidade, sino tamén, bueno, pois nós mesmos poder ter xa, depender nós directamente tamén da electricidade que nos xenera a enerxía solar. Alcalde, que Apel vai ser o fío conductor da quinta feira xa da saúde e benestar en Ames. Sí, este ano dedicamos ao cuidado da pel. Esta é unha feira, bueno, como dicías, a quinta feira, unha feira xa consolidada, unha feira da saúde, que non hai moitas que se fagan en Galicia, e nós, ademais, que, bueno, nós, como todo o mundo xa sabe, traballamos moito e algo que nos preocupa os problemas da saúde, non? E temos unha área dentro do goberno, unha área que se dedica única e exclusivamente á promoción da saúde. Pois, por exemplo, o programa de saúde mental municipal que temos é a responsable, igual que os programas de nutrición e outros programas de saúde que vamos a desenvolver ao longo deste mandato. Estamos traballando na creación tamén e posta en marcha dun programa de formación para atender as PCRs, os infartos que podan dar na rúa, que a xente, o máximo número de veciños e veciñas estén preparados e coñezan como actuar nun caso de infarto. Que, bueno, por desgracia vemos que os hai. Bueno, a saúde para nós e para o Concello de Ames é moi importante e é un dos servicios nos que máis estamos investindo agora mesmo, porque queremos unha poboación san, non? Porque iso ao final é beneficioso para todos e para todas. Este sábado, ademais, en Bertamiráns, están todo o mundo invitado. Hai distintas actividades, hai tai chi, hai formación, hai cursos, hai expositores vinculados ao mundo da saúde, co cal invito a todo o mundo que queira vir este sábado a Bertamiráns, na Praza da Maía. Ali haberá unha carpa onde seguramente van a ser ben recibidos e van a aprender moitas cousas importantes. Pois Feira da Saúde este sábado na Praza da Maía en Bertamiráns. Boa cita. E outra cita, por certo, alcalde, será o martes 21 de abril, esa nova edición dos encontros co alcalde, encontro directo coa cidadanía. Como valora vostede? Porque, claro, os cidadáns somos todos moi exixentes. Pois eu valoro moi ben porque ademais eu fai 5 anos que cheguei á alcaldía, eu fixo este 8 de abril, 5 anos, e un dos meus obxectivos e das miñas promesas, se se pode decir así, é visitar todos os anos todas as parroquias do Concello, tendo reunións cos veciños. Esta é a quinta edición dos encontros co alcalde, donde, bueno, pois estou nas 11 parroquias, convocamos aos veciños por correo para que todo o mundo sepa, aparte de outros medios, pero nas súas casas teñen unha invitación para acudir a visitar o alcalde e falar con el, o alcalde e o goberno, e trasladar ali calquer problema que teñan. E, vamos, eu creo que é como temos que actuar, ademais, os alcaldes e as alcaldesas e os gobernos municipais, non? Estar a disposición dos veciños, escoitalos, cando teñan unha queixa atendela, e moitas veces, bueno, explicarlle por que facemos unha cousa, por que non, de que é a competencia cada unha das cousas, e estar ao seu lado. Eu entendo a política municipal, desde logo, a entendo así, e me chocaba fai uns días que escoitaba, bueno, fai unha temporada, leía que a alcaldesa de Santiago pois iba a empezar a reunirse cos veciños de Santiago, e claro, me preguntaba, é que eu o vexo normal, é que eu o fago todos os días, e todos os alcaldes e alcaldesas o facemos todos os días, co cal me sorprendía, eu pensei que xa o estaba facendo, ademais, non? Me chocaba este punto. Porque quería preguntarle, alcalde, ata que punto un alcalde pode mudar de opinión con respecto a calquer proxecto que teña despois dun contacto co
coa cidadanía. Suele pasar? Sí, lóxicamente. Sí, é lóxico que... Digo mudar ou mellorar, en fin. Sí, a ver, eu creo que temos que escoitar aos veciños e ás veciñas, non nos proxectos. Eu sempre lle digo mesmo a un veciño, cando facemos un proxecto dunha obra nun núcleo rural, algúns din, é que antes de facelo tiñas que reunirnos aos veciños para que opinásemos. Eu sempre lle digo, non. E non o vou a facer, porque no momento que fagamos eso, non damos sacado a obra adiante. Porque cada un quere, claro, todos somos de miramos o noso, que me fan aquí diante tal. Entonces, nós unha vez que facemos un proxecto, vamos facendo e despois moitas veces o que vamos é intentando melloralo cas propostas que nos dan dentro do que podemos facer, lóxicamente, do proxecto. Pero eu creo que é bo escoitalos porque moitas veces nos trasladan problemas, ao mellor, dos que non temos coñecemento, e cousas que temos que mellorar, e ás veces tamén é bo que lle digamos, pois tende razón, disculpade, pois equivocámonos nesto, e intentaremos arranxar conxuntamente, no mellor que podamos, non? Ou dicirle, mira, isto non o podemos facer por esta razón, porque ás veces desde fora parece moi fácil que todo se pode facer, non? Pero hoxe en día, estamos moi limitados dentro dos gobernos, unha polas cuestións económicas, pero tamén polas cuestións de competencias e incluso polas cuestións burocráticas e administrativas internas, porque hoxe en día non é o funcionamento de antes dun alcalde ou unha alcaldesa, isto se hace así porque yo lo digo. Ordeno e mando. Pois se tens que facer unha reserva de crédito, tens unha interventora, unha secretaria, que che din, pois non hai orzamento, isto telo que facer así, que eu sempre digo, eu ás veces chego á casa cunha frustración brutal en moitos asuntos, porque hai temas que me parecen moi fáciles de arranxar e vexo que no tempo se dilatan, e digo, joder, isto non tiña que estar arranxado xa, non? E por eso é bo que tamén os veciños, ás veces, nós lle traslademos cal é a realidade dun concello. Eu sempre digo que un veciño, calquer veciño ou calquer veciña, debería de formar parte dun goberno municipal polo menos 3 meses. Bueno. En 3 meses vería o difícil ás veces que é poder xestionar e facer cousas. Pois habería que facer unha concellaría dun veciño, non? E cada 3 meses pois houbera un concelleiro. E rotando. Bueno. Alcalde, quedanos pouquiño tempo. Ahora que quería, coñecer, esa recepción, os premiados, nominados e premiados de Ames nos María Casares. Pero antes, xa que está connosco, non sei se hai algún tipo de avance, sempre me pregunto polo Parque de Bombeiros comarcal. Hai alguna novidade ou a novidade que non hai novidade? Bueno, a novidade que teño, xa non sei cando se o falamos, se o comentei contigo ou non, é da última conversa de fai un mes aproximadamente co presidente da Diputación, que é parte fundamental deste, porque ademais é o presidente do Consorcio de Bombeiros Provinciais, e me dixo que estaban os flecos pechados e que era inminente a asinatura do convenio co Concello de Santiago e a Xunta de Galicia, o convenio que se asina a 3, foi o que me dixo, que estaba os últimos flecos que había, que estaban xa arranxados. Bueno, seguimos á espera e eu espero que sexa canto antes. Nestes últimos casi segundos, recepción aos nominados e premiados dos María Casares. Onte tivemos a recepción cos premiados e cos nominados de Ames, que ademais, pois para nós é moi importante e que pon en valor esa marca Ames que eu defendo dentro do mundo da cultura, non? Ese referente que somos, tanto polo apoio que facemos ás compañías, aos actores, aos actrices, aos produtores, a xente das artes escénicas, que facemos pois apoio tendo unha programación estable, con público estable, pero tamén as residencias onde axudamos ás compañías cando empezan que teñan un espacio onde montar, onde preparar a súa obra, e para nós iso é o máis importante. Eu, a verdade, este ano foi unha satisfacción estar nos María Casares, ver que as 3 obras que estaban nominadas, 2 naceran en Ames, unha porque era o director de Ames, outra porque naceu en Ames, que a vimos nacer ademais desde o principio apoiando desde o Concello, e outra porque tamén unha da residencia fixo no Concello. Despois, pois a maioría dos premiados foron do noso Concello, co cal pon máis en valor, non? Eu antes lle dicía que ao final agradecía o traballo que fan porque ao final son embaixadores do Concello de Ames, non? Levan o nome de Ames por Galicia adiante e iso para nós é moi importante. Pois don Blas García, alcalde de Ames, moitísimas gracias por estar nos estudios de Onda Cero analizando a actualidade de Ames, e dentro de 2 semanas ten unha nova cita, se non falamos antes, cos ointes de Onda Cero. Gracias a vos e seguiremos facendo análises do carril bici e das obras do Milladoiro. Iremos vendo como vai indo. Moi ben, moitas gracias. Alcalde, moitísimas gracias.